O Entroido está á volta da esquina e xa se están a dispor os primeiros preparativos. No Centro de Recursos de Mos pertencente a Kogami, un grupiño de 20 persoas discapacitadas queren navegar os mares este ano e converterse por un día en piratas. Estamos facendo traxes de piratas, estamos preparando os traxes, os chalecos, os aviches antes, os parches de bollo, o loro. Levamos un escondido, un ojo, ¿sabes? Piratas, un parche, ¿sabes? Un parchecito, ¿vale? ¿Sabes? Bueno, los gitanillos. Con un cañón por banda, viento en popa a toda vela, no cortan el mar si no vuela. Un velero bergantín. Cada ano, os rapaces e rapazas do Centro de Recursos de Mos aproveitan o Entroido para deixar voar a súa imaginación. A través do traballo manual, confeccionan os disfraces que despois poderán lucir nunha comparsa. Lo hicimos con un sorteo. Vero puso una caja ahí afuera y hicimos opciones de quién se quería disfrazar de qué. Y después escogimos. O que agora son recortes de papel e plástico converteránse esta fin de semana nos atuendos deste grupo de mozos, que desfilará en representación do Centro de Recursos de Mos nunha gran festa que organiza o Concello. Unha fiesta dun colegio que está en Mos e que hace un concurso de disfraces. E entonces van os colegios al curso e por lo menos allí nos divertimos con a xente que haya, hacemos amigos. A través deste obradoiro, as persoas discapacitadas potencian as súas habilidades manuais, pero aprenden tamén a aproveitar e explotar o material que teñen. Suele ser material fácil de conseguir, cartulina, papel, traballamos con plástico, botellas de residuos, eso que é a esencia do complemento, non? Son cousas sencillas, pero que, bueno, que visten, que teñen color, non nos liamos aí con grandes cousas. O obradoiro de disfraces está conducido por Vero, a pedagoga do centro que se ocupa do programa de desenvolvemento persoal dos rapaces. Este programa incide en distintos ámbitos segundo as necesidades de cada usuario, mais partindo sempre dun punto común, o traballo na identidade persoal e no autoestima. Estruturouse dividido en como 5 grupos de traballo e cada un con obxectivos. Os grupos de traballo son moi pequeniños, de 4 ou 5 persoas máximo, e pois cada grupo teñen un obxectivo especial, non? Pois hai un grupo que traballa o que é a modificación de conduta, un pouco autocontrol e todas estas cousas. Hai outro grupo centrado na xestión dos gastos económicos, non? Temos outro grupo que está máis ben centrado na imaxe de cara a unha inserción laboral. É pois un grupo dedicado á comunicación, non? Comunicación, integración e relación co contorno. Yo, por ejemplo, estoy en un grupo donde nos ayuda a manejar el carácter. Hay otros grupos también que es para manejar el dinero. Ayuda las dificultades que tengas de lengua, de todo. A atención personalizada é unha das liñas fundamentais de traballo do Centro de Recursos de Mos, respostando ás necesidades e ás demandas das persoas discapacitadas a través dunha ampla oferta de servizos. Os usuarios son acuderantes a unha oficina que está emplazada en Vigo. Aí acuden cunha demanda concreta de ocupar o seu tempo, ou de participar, ou moitos tamén o que queren insertarse laboralmente, pero claro, teñen unha serie de carencias que hai que traballar antes. En función desa demanda, pois os valora unha psicóloga, os valora unha traballadora social que ás veces fai unha visita ao domicilio. Segundo as conclusións desas dúas valoracións, pois se traza un itinerario individual, non? E, por suposto, unha programación individualizada require un seguimento continuado da evolución de cada rapaz, para o cal os profesionais do centro reúnense semanalmente. Como resultado destas reunións semanais, cando hai incidencias continuas ou en función do que se fale,
pois se pode chamar aos alumnos individualmente a renegociar ese horario, non? Ver como va o seu seguimento de obxectivos, se se están a cumplir ou non, e se non se están a cumplir, pois mirar os motivos, as razóns, entón replantexar todo dende onde se atopa o problemiña, non? Aquí veño a facer mecanografía, o sea, informática, facer coiro, Informática e cosas de cantar, de arreglar unhas cosas, outras de coiro, outras de terapia. Manualidades, temos aulas de informática, de terapia, de apoio. Varias cosas, sabes? Según os fa, tal, vas a uno, vas a outro. nos dan clases de apoyo que llaman ahí, que llaman Marisa. Cuero es una feria que vende cosas de cuero, con pulseras, mecheros, nosotros lo hacemos. Y el pisito es un taller de convivencia donde cocinamos, vamos a la compra y después cocinamos 4 personas, somos 20 y tantas. No obradoiro de disfraces de Entroido todos realizan as mesmas tarefas, seguindo unha orde e executando o traballo con maior ou menor dificultade. Procuro seguir os consexos da profesora, non? Ou algún compañeiro que che mire iso, que te corrige, que non me parece mal tampouco que un compañero me corrija. A mí me resulta complicado cortar por la mano, pero si no, lo contrario, nos divertimos un rato. Los trajes que he visto antes no tan difícil, por lo menos para mí, para cortar y para vestirme, por lo menos. Por el camiño se vai añadindo isto, aquilo, mira que metendo isto quedaría mellor. O dibujo é máis difícil algunas veces, pero o demais é fácil. Mais sexa fácil ou difícil, sempre asumen as labores con moi boa disposición. Son moi receptivos, sí, todos aprenden de todos, pero moi ben. Moi ben, moi ben. A mí como me gusta. Me gusta estar dentro. Menos me gusta informática. E para mí xa é un pouco complicado. O que máis me gusta será tal vez informática e manualidades. A mí me gustan todos. Se enriquecen, evidentemente, uns aprenden a respetar a outros, comprenden as problemáticas de outros, procuramos que estén todos interaccionando, a igual a discapacidade que teña cada cal, logo é o profesor que se encarga de adaptar o traballo a cada usuario, o principal é ver o obxectivo, en función do obxectivo o traballo que se fai con cada un en cada taller. Polo de agora e ata este venres, os rapaces do Centro de Recursos de Mos teñen unha misión: rematar os atuendos piratas para ser quen de lanzarse a aventura e conquistar a inmensidade do mar. Ando desplazada todos los días, pero bueno.